Esta é unha historia diso que chaman viticultura heroica e tamén da herdanza xeracional da cultura do viño na Ribeira Sacra. Unha nova que deixa unha fiestra de esperanza e unha porta dende o pasado cara ao futuro. A vendima comezaba oficialmente esta semana e os viticultores vanse poñendo mans á obra nas ribeiras do Miño. Nestes días vimos como residualmente hai quen aínda mira cara aos vellos cestos tradicionais da ribeira para transportar o froito ao xeito que durante décadas deu tamén de comer aos agora desaparecidos cesteiros da zona. Tradición e avances tecnolóxicos conviven de xeito armónico en algunhas estampas como a que onte captamos a carón da emblemática ponte de Portotide. 3 xeracións de Vilaúxe unidas polo traballo e o amor á terra nunha vendima familiar na viña dos Petedos, parroquia de Mourelos, no Sabiñao. Son os cestos, a cesta é máis pequeniña, e ten unha asa. Sí. Estes son cestos, pero isto se termina, non hai que nos faga, nin hai nada. Sí. Pero de onde viñeron estes cestos? Son os de sempre? O cuñado que tiñamos nos aquí, que morreu hai 3 anos, chamaban o cesteiro, e era que nos facía. O cesteiro da Sariña? Sí, ese era cuñado noso. E el foi o autor destes cestos? Non, isto xa era de vello, ele despois facía, pero os cestos son de eras de máis de 100 anos. Non había plásticos de goma, non había... Só eran os cestos estes para vendimiar e as cestas, non había outra cousa. Teño 80 anos. E desde chaval pequeno, non tiñamos a ribeira que temos agora pola muller, pero xa tiñamos ribeira antiguamente arriba pola casa, e desde chaval pequeno sempre. Aquí convive, por un lado, a carretaxe na cesta e por outro teñen modernizado con raíles. Sí, sí, porque se non había que beixalas ao lombo desde arriba, que as beixábamos antes, e non hai xente agora para carretar. Entón o raíl é máis cómodo, mas non pasa un tanto traballo, se non teñen que dar na viña. Isto é por non deixar abandonada, bueno, se se traballa dá diñeiro. A familia e amigos, uns que lles vamos despois nós, outros que nos veñen a nós, e así. Gustaríalle a vostede que estas novas xeracións que vemos por aquí, que creo que é o seu neto, que está traballando arreo aquí na vendima, cree que vai continuar con estes traballos? Porque parece que lle dá xeito. Sí, pero agora a maioría, o 90% non quere saber nada da terra. Hai que saberlas entender, as vellas non vale para todo o mundo, Nunha parcela de máis dunha hectárea, parte da colleita destínase ao autoconsumo e outra vai parar a adegas amparadas polo Consello Regulador de Ribeira Sacra. No pasado, o comercio era ben distinto. Nin carretera, nin nada, todo era a costa dos homes. E a onde iban estas uvas que saían daqui antigamente? Aí ao pueblo de Pincelo. Aí había as bodegas, cada un tiña a súa bodega, despois viñan os de Lugo buscar o viño, e todo era iso. E máis despois, para levar o viño, despois o levaban no encoro, nunha barca, a Belesar. Pero antes, desde Pincelo, arriba a carretera, a Sariña ou as Sequeiras, ao lombo domes ou dunhas bestas, dunhas piaras que as facían da perica dunha cabra. Tá? Sí. Así vai ben, Xa vai. Vai torcido. Non, é igual. Acabamos de ver en 10 minutos por que se chama viticultura heroica o que se fai aquí na Ribeira Sacra. Bueno, a viticultura heroica tampouco, o que pasa que, bueno, isto ven de tradición moi vellas, isto xa se acabou, o dos cestos acabouse, xa non nos hai, non hai que nos faga, e a xente nova non nos quere, porque tamén nos tens que saber coller algo, porque senón tamén te mancan. Entón, nacemos neso e, bueno, seguimos tirando por iso pola comodidade, pero non porque a xente nova agora os queire, eso termínase. Bueno, pero vos algunha vantaxe lle vedes os cestos? O de vaciar, o de que as uvas non quecen, porque senón telas que botar en caixas tens que facer moitos viaxes para traer os mesmos kilos, entonces no cesto vacías, chegas ao trator e volve a vaciar, e é moito máis cómodo, é máis que nada é por iso, máis que aportar pola comodidade. Cantos kilos pode chegar a pesar o cesto este que levabas hoxe? Non sei, 70 ou... entre 70 e 80 kilos poden chegar a botar. A pendiente e o camiño todo é a costumbre e a inclinación que poña os pés. Según poñas a inclinación, teste máis ou menos.
Entonces, eu levo aquí desde que era moi pequeno, que meus abuelos eran de Pincelo, e, bueno, xa naces con eso e xa te vas criando e aprendes. A molida está feita dun saco con erva, un nudo que leva na traseira e ese nudo é para que o cesto asente ali e non se mova. E a erva é para que non te manque no lombo, senón acabará che sangrando o lombo e o hueso este de aí de atrás. Hai bombas. Hai motor lá. Vamos. Isto é unha tradición que quedou aí de abuelos e tamén chamarga deixalo. A ver, onde está a... Aquí. Toma. Xa está. Espera, vaya despacio. Son tradicións que veñen de vello e gústame as uvas, gústame a fruta e gústame ir con meu pai á ribeira. O máis difícil é lograr ter a cosecha e despois é fácil, na casa. Pero participas nas tarefas que se fan todo o ano na viña? Sí, en casi todas. E cal é a que máis te gusta? A vendimia. Si é a máis dura de todas. Bueno, porque estás de todo o ano e ves que tes a cosecha e todo. Todo que fixaches en todo o ano que lograches. Está acostumada a vir botar o sulfato a levalo, é a primeira vez que... Non sei, bueno, gustaríame seguir, non deixala a campo.